Ben, bos días, grazas por vir a esta roda de prensa na que vou dar conta do tratado na Xunta de Goberno que celebramos hoxe. Tedes aí xa recollido na información que se vos pasou. Primeiro punto é o estándar de aprobación de actas das sesións anteriores. Na segunda é unha licencia de execución de obras de reforma interior en San Pedro, máis de arranxo de cuberta, que non ten maior incidencia, está informada por a Comisión do Casco Histórico e está autorizada. O terceiro punto é a aceptación da cesión da parcela 429 da zona de Nemenzo Marantes, onde está instalada unha pequena depuradora. Este trámite ven realmente unha resolución administrativa que ven de hai bastante tempo e non ten tampouco nada moito máis que salientar. Punto 4 é a proposta para a aprobación inicial do estudo de detalle dos criterios compositivos estéticos no tratamento das fachadas do barrio de Vistalegre, estudo de cor. Isto significa que hai unha proposta de unificación estética da pintura das fachadas nunha gama de cores determinadas que se aproba inicialmente. Establece as partes da edificación que deben ter un tratamento cromático diferenciado, define as paletas de cor, define a cor e as características básicas da carpintería e os criterios compositivos mínimos que deben ter esas edificacións. Aprobamos inicialmente o estudio, que logo se somete a información pública durante un mes. Neste proceso determina automáticamente a suspensión durante un prazo máximo de 2 anos de outorgamento de licencias que non, insisto, se axusten a este estudio de detalle. O ámbito de aplicación deste estudo e todas as rúas das obras de Vistalegre que xa coñecedes. No punto 5 temos dos recoñecementos extrajudiciais de crédito, un referido á elaboración do informe económico das actuacións previas á licitación do contrato de comedores escolares por valor de 4.598 euros, e outro do pago da celebración da gala de refuxiados e distintos equipamentos para esa intervención, ambos os dous con reparos de intervención por cuestións de trámite administrativo, pero que non teñen tampouco maior problema. No punto 6 damos conta da asignatura definitiva do convenio ca Deputación da Coruña e o Concello para financiar a Feira Internacional Gúmex, no que a Deputación da Coruña aporta 215.000 euros. No punto 7 subsanamos un erro de cifra no referido ao servizo de limpeza de instalacións deportivas municipais, que había un erro de 0,84 céntimos, queda correxido. No punto outro da corrección de erros tamén referido ao número do expediente que estaba incorrectamente recollido na resolución. No punto 9 é unha proposta para aprobar a aprobación inicial do expediente de modificación da base de execución do orzamento municipal número 32.1, é dicir, as que indica as subvencións nominais, dado que a entidade que beneficiaria desa subvención non puxo correctamente, digamos, o nome, donde di que a entidade beneficiaria Vacacións en Paz, ese é o programa que se beneficia, non a entidade. A entidade é a Asociación de Solidariedade co Pobo Saharaui. Ben, facer esta modificación significa eso, modificar as bases de execución, e tamén ten que levar a aprobación do Pleno, que é un trámite non ten tampouco maior problema, nin vai dar lugar a polémicas. No punto 10, as propostas da Consellería Delegada de Políticas Sociais respecto á aprobación do convenios con diversas asociacións e entidades de carácter social. En concreto son a Asamblea Cooperación pola Paz, que recibe 10.000 euros, Cáritas Interparroquial Compostela, que recibe 100.000 euros, Cruz Vermella 75.000 euros, Asociación Dano Cerebral Sarela 2.000 euros, Federación de Asociacións de Familiares e Persoas con Enfermidade Mental de Galicia, FEAFES 60.000 euros, e Asociación de Persoas Xordas de Santiago de Compostela 10.000 euros. No punto 11, o antepenúltimo punto,
a aprobación da xustificación dunhas axudas que se deron no marco do programa Santiago Suma para dúas axudas de comedor escolar de 360 euros unha e 152 euros a outra. Logo douse conta da resolución e por urxencia entrou o punto do pago o reintegro á Administración Xeral do Estado de 100.083,24 euros que reclama por xustificación insuficiente dunha subvención de 1 millón de euros que recibiu este Concello no ano 2012 para o acondicionamento e valorización do Castelo de Rochaforte. Todas as obras que se fixeron de recuperación dese castelo, pois entende o Ministerio de Educación que 100.000 euros desa partida de 1 millón non está debidamente xustificada ou está xustificada fora de plazo. O Concello discrepa absolutamente desa opinión, creo que é totalmente equivocado. Interpuxemos o 29 de abril de 2016 un recurso de reposición contra esta decisión, mais a Administración Xeral do Estado require, independentemente de cando resolve ese recurso, que se faga reintegro dese importe, que logo se acepta o recurso, pois se reintegrará o Concello. Entón, pois eso evidentemente necesita unha aprobación por xunta de goberno. E non tratamos máis asuntos. Preguntas? Con respecto ao Castelo de Rochaforte, a Asociación Cultural de Rochaforte mandou o lunes un comunicado un pouco criticando a mala estación no que estaba o castelo, con moita maleza. Non sei se o goberno local ten previsto levar a cabo alguna actuación nestas ruínas, un pouco de limpeza ou como non sei. Como ben sabedes, que xa anunciou o concelleiro Rafa Peña de Medio Rural, temos de hai uns días un contrato por fin dunha empresa que se dedica aos desbroces nas fincas municipais e que ten previsto tamén actuar sobre o castelo. Non sei exactamente a data onde van, porque non levo esa planificación, pero está previsto actuar nel. El tiene tamén outra consulta sobre unha queixa de veciños sobre o tema do estado de rúas e pavimentos. Siguen chegando denuncias de persoas que teñen incidentes na rúa. Non se chegou iso xa a radio unha persoa que estaba en unha cadena porque caeron nunha baldosa. Teñen constancia destas denuncias no Concello e como está o tema do mantemento? Ben, pois como pode ver calquera persoa que pase estes días pola zona do Ensanche, que é onde se concentran a grande parte dos problemas do enlousado, xa está unha empresa traballando, xa ten pois grandes zonas de República de Salvador e Alfredo Brañas levantada para reparalas, e repararemos todas as que hai, pero evidentemente desde que se pon a traballar a empresa pois leva o seu tempo, e tamén estamos tendo problemas de atopar os materiais exactos que se usaron nesas rúas. Bueno, pois non é un proceso todo rápido que debería ser por esos atrancos, pero se está traballando, insisto, como pode ver calquera persoa. Evidentemente lamentamos profundamente calquera accidente que pode ter unha persoa que ande pola nosa cidade por culpa dunha baldosa, e non tardará moito en estar todo arranxado se as cousas van ben. Vai haber algún plazo para que todo este definitivamente? Estou seguro que sí, pero non levo directamente ese tema, entón non te podo decir ningún plazo. O contrato de mantemento este importante que para cando está previsto? Aventurar unha data nesta casa, dado como ten tramitación complexa, son contratos moi importantes en cartos, o cal demora ainda máis a súa xudicación, pero por último que escoitei a Rafael Peña falábamos de finais de outubro posiblemente, con todas as salvedades de dar unha data para calqueira proceso administrativo nesta casa. Tengo que preguntar pola banda lo que dan os conceptos por falta de persoal. Non sei se hai visos de que se soluciona a situación ou... Está solucionada. Xa están tramitados esos contratos, non vai actuar a banda. E sí que quero explicar que esta problemática, incidencia ou retraso na execución dos contratos de sustitución que pedía a banda non é unha decisión política deste
deste goberno, insisto, os procesos nesta casa había un problema de partida orzamentaria e no momento que os servicios de intervención e de persoal solucionaron ese problema, se contratou inmediatamente as persoas, así que non hai unha decisión política evidentemente de bloquear este proceso de renovación da banda. O goberno apoia a banda municipal como non podía ser de outra maneira, pero sí que se ten que adaptar ás realidades e os ritmos do Concello de Santiago. Insisto. Os contratos son de canto durante? No da duración píllasme, contratos son os que se solicitaron, había sustitucións que se deron de alta de novo, que había baixas médicas que se reincorporaron, entón creo que son 5 contratos os que se fan. A duración non me preguntedes, que tampouco xestionou directamente iso. Quería preguntar en relación coas creación da Sirgouta, no xunto foi o último pleno, se recibiron ao borrador, apareceu ese desfase co que non contaban, vais asinar os documentos? Sí, a ver, nos recibimos onte o borrador enviado por Aquaes da recepción das obras, remitimos ese borrador á contratación, que a súa vez ten que pasar por informes de intervención, etcétera, etcétera, e un momento que nos digan que está todo correcto, evidentemente asinaremos esa asunción das obras. E o desfase, pois evidentemente hai un desfase que duplicou os custos previstos para este Concello de Obra, pero bueno, cando ti asinas un convenio no ano 2013 no que aceptas unhas cifras fixas para as outras contrapartes, que son neste caso Aquaes e Augas de Galicia, e ti asumes como Concello que pagarás o resto seña cal seña a diferencia, pois evidentemente poden xurdir estas sorpresas. Non me parece un enorme exemplo de xestión, pero evidentemente somos corresponsables como goberno actual e temos que asumir os erros de gobernos anteriores, e neste caso vai nos costar 795.000 euros esa obra, no canto de 350.000 que era o previsto inicialmente. A cifra é 700? Falo de memoria, 795.000 e algo. De todas formas, no pleno falaba de que estaríamos realmente un problema con a depuración das augas. Non sei se ten pensado a llevar a cabo alguna actuación sobre... A ver, o problema de depuración de augas que hai en Santiago é porque ten unha depuradora absolutamente obsoleta, construída no ano 92. Hai que construir unha nova depuradora. Leva dando voltas polo despacho esa depuradora, que eu lembre dentro do ano 1998 xa. Estamos no 2016, a nos presentannos iniciativas en pleno, grupos políticos que tuveron goberno nesta cidade e non moveron un papel, grupos políticos que o seu propio partido goberna a nivel de xunta e a nivel de Estado e tampouco moveron un papel. Entón, pois, parecenos bastante, cando menos, hipócrita exixirlle ao goberno actuacións cando non se fixeron nin antes nin se están facendo nas outras dúas instancias que son corresponsables desta depuradora, e son corresponsables na medida que van a aportar a meirande parte do orzamento necesario para construíla. O que pode facer o Concello presionar, está o facendo. O que pode facer o Concello ter partida orzamentaria dedicada, tenna. A partir de aí non é responsabilidade única deste Concello poder desenvolver as obras. De feito, o proxecto está o facendo, si o está o facendo, non sei se o está facendo a Aquaes, hai un acto de proxecto. Hai que asinar un convenio que ten que redactar a Aquaes, non temos nin copia nin borrador dese convenio. En fin, botemos a culpa ao goberno en funcións, botemos a culpa que queiramos, pero esta cidade incumple todos os parámetros de depuración que pode incumplir, porque ten unha depuradora que non sirve para atender a poboación que ten. Sabemos que a principios de outubro van a empezar os traballos para adaptar a estación do tren a chegada do AVE, non sei cal é a planificación que hai, se xa se puxeron en contactos da Limpo Concello. Si se puxeron en contacto con Jorge Duarte, que é o responsable de mobilidade, nos felicitamos de que comecen esas obras que realmente estaban prometidas para abril, pero bueno, vese que os procesos administrativos non son Santiago Compostela que se demoran, e benvidas esas obras, e todo o que necesiten de apoio e de colaboración deste Concello van notarse, sen dúbida. Alguna cousa máis?
Pois moitísimas gracias.